Moi boas rapazas, rapaces, hoxe imos comezar con esta breve presentación un novo tema, o da antiga Grecia. Imos ver hoxe en que consistía o concepto de Hélade e como se estruturaban as polis gregas. Moitas veces cando queremos estudar a historia da antiga Grecia, miramos, como sempre, un eixo cronolóxico. A historia da antiga Grecia comeza realmente pois xa no terceiro milenio antes de Cristo. O que pasa é que a época clásica, que é na que nos imos centrar, redúcese ao século 6, 4 antes de Cristo. Aínda que a época de Grecia, tal e como a coñecemos, realmente poderíamos retrocedela un pouco antes, ata o século 8 antes de Cristo, vale? En torno a 800, 700 antes de Cristo xa comezan a aparecer as cidades que imos ver no noso tema, e tamén van a aparecer a lingua e a cultura gregas, vale? Nos imos centrarnos, como vos digo, aquí tedes un eixo cronolóxico, imos centrarnos un pouco na época arcaica e na época clásica. E xa ao final, noutras presentacións, veremos a época helenística. Cando nos pensamos na antiga Grecia, moitas veces nos imaginamos que será a historia do antigo estado de Grecia, da Grecia actual. Sen embargo, non ten por que delimitarse ao territorio que nós coñecemos actualmente por Grecia. Na antigüedade Grecia era unha rexión, era un territorio moitísimo máis grande e de feito, aínda que nesa imaxe vedes o que sería a Grecia continental e incluso parte do territorio grego que estaba na costa de Asia, que chamábase Xonia, realmente o que nos coñeceremos como Hélade, que era pois, o territorio habitado polos gregos, ou tamén a comunidade dos gregos, foi máis ampla que este territorio. Aí vedes que Grecia se dividía en pequenos estados que imos ver agora, que se van chamar polis. Eran cidades-estado. Vale? Non houbo un grande reino dos gregos que dominara e tivera como súbditos ou como cidadáns, xa veremos, a todos os gregos. Soamente houve un rei que si conseguiu dominar toda a Grecia continental, que foi Filipo e o seu fillo, aínda máis coñecido, Alexandre Magno. Como vos estaba dicindo, a Hélade é o que coñecían os antigos gregos como a comunidade de gregos. É dicir, non era un concepto como o que temos hoxe en día de nación, pero era moi semellante. É dicir, era o conxunto de gregos que había no mundo. E tamén o asociaban cunha serie de territorios habitados por gregos. Que tiñan en común e que tiñas que ter para ser grego? Básicamente, estar recoñecido polo resto de gregos, falar grego, falar a lingua dos gregos. É verdade que había moitos dialectos, pero un era predominante, entre eles se entendían todos, e practicar a mesma religión, unha serie de cultos baseados nese conxunto de deuses nos que van a destacar os 12 olímpicos, e logo tamén pois ter unha mesma tradición cultural. Aqueles que non formaban parte da Hélade, é dicir, aqueles que non eran considerados gregos, eran tidos por bárbaros. Os gregos os consideraban bárbaros e seres incivilizados, aínda que fora unha grande civilización como Exipto ou Siria. A eles lles daba igual, eran bárbaros. Se mirades este mapa, podedes ver ata onde chegou toda a Hélade. Vale? Vedes aí como non é soamente a actual Grecia, senón que collería partes incluso de Albania, partes de Macedonia, partes de Turquía e sobre todo de Italia. Vedes que toda esa franxa de cor vermello que vedes na imaxe serían o territorio no cal se espallaron os gregos. Xa veremos nunha presentación posterior como vai ser o proceso de colonización, pero iso o deixamos para máis adiante.
Aquí vedes que sobre todo van a haber gregos, por suposto en Grecia, na franxa costeira de Asia Menor e na illa de Sicilia e no sur de Italia, da península italiana. Sobre todo nesa rexión italiana que se chama Magna Grecia vai ser moi importante. Vale, todos estes tres rexións que vedes aquí son moi importantes. Non eran menos gregos os de Siracusa que os de Esparta ou que os do Éfeso, por exemplo. Tiñanse tan gregos como o resto. Houbo máis asentamentos gregos. Pensade que chegaron incluso á Península Ibérica ou incluso ao Mar Negro, pero iso xa o veremos máis adiante. Ben, estivemos falando que Grecia se organizaba nunha entidade administrativa e política que era a polis. Era unha cidade-estado. Non quere dicir que fora soamente unha cidade e xa está, senón que era o conxunto dunha cidade importante, que era o núcleo onde estaban todos os edificios e a administración política, e logo tiña, como territorio dependente, tiña o territorio ao redor desa cidade, incluindo algunhas cidades máis pequenas que lle estaban sometidas. Era unha organización bastante pechada, que tiña relacións con outras polis, outras cidades-estado, pero adoitaban ser temporais. Cando había un grande perigo, podían formar o que se vai chamar ligas de cidades, pois, por exemplo, xa veremos, para afrontarse os persas ou a algún invasor. Ou, o mellor, para organizarse cando formábase unha liga de cidades e quería atacar a outra polis, pois outras polis organizaban a súa vez outra liga. Pero mantiñan sempre a independenza. Eran cidades-estado. Para que vos fagades unha idea, das máis grandes e coñecidas estaban Atenas, Esparta ou Tebas, e poucas sobrepasaban os 10, 20.000 habitantes, vale? Non eran grandes cidades. Agás, lóxicamente, Atenas, que sí que foi unha cidade moi poboada, pero o resto adoitaban ser cidades bastante pequenas, vale? Todo o territorio grego estaba moi dividido nestas polis, nestas cidades-estado. Vedes aquí nese debuxo como se organizaba a cidade que era a capital, a cidade-estado. Vedes que se organizaba en torno a unha praza central que se lle chamaba Ágora, e logo nun lugar elevado adoitaban situarse os templos principais da cidade. Ese lugar elevado chamase Acrópole. A máis coñecida que tedes no debuxo da esquerda é a de Atenas, onde está situada o Partenón, que é o edificio máis coñecido, era a imaxe do comezo da presentación. Ben, para ir rematando, como se organizaban estas cidades-estado? Pois estas cidades-estado organizábanse dunha maneira moi variada. De feito, os gregos foron quenes inventaron a organización política tal e como aínda o coñecemos. Esa división entre monarquía, oligarquía e democracia é un invento totalmente grego. E non é un invento teórico. Algúnas cidades-estado, algúnas polis eran monarquías, cun rei que gobernaba e uns súbditos que obedecían. Outras tiñan unhas cantas familias poderosas que lles chamamos oligarquías e gobernaban a cidade, e outras van ser democracias. Non eran naturalmente democracias como as de hoxendía, pero cidades, a máis coñecida vai ser Atenas, e Atenas vai desenvolver o primeiro intento de democracia que coñecemos na historia. Xa o veremos noutro vídeo. E estas cidades se organizaban socialmente cunha división moi clara entre, primeiro, persoas libres e persoas non libres. A sociedade grega era unha sociedade escravista, que había moitos escravos. Os escravos eran unha parte moi importante da poboación. Había cidades que había máis do dobre de escravos que de persoas libres. E entre os homes libres había varios tipos. Uns que eran os cidadáns, sempre tiñan que ser persoas que vivían ou ben na cidade ou ben nas terras suxeitas á cidade, e homes maiores de idade e nacidos na cidade, vale? E outros que non eran cidadáns, pero tampouco eran escravos, por exemplo, persoas estranxeiras
que xa veremos como se lles chamaba, ou o resto de persoas que non chegaban ao grao de cidadáns. Nesta civilización, por exemplo, as mulleres, na meirande parte das polis, non alcanzaban o papel, o rango de cidadáns, nunca. Vale? Ben, con isto imos rematar xa, vale? Agardo que vos fora de utilidade este breve resumo e o seguinte veremos xa como se organizaba ese mundo grego e como foi esa expansión colonial. Vale? Veña, un saúdo.